hasta aquí existe a feira, dende aquí non hai a feira, e o que imos a facer é facer todo un trazado accesible pois para dar conexión con aquí, que é no outro sitio onde hai a acera. É unha zona moi transitada e moi concurrida da cidade, e, bueno, pois con isto que facemos é completar o tramo peonil. Esta é unha das rúas que faltaba por completar, non, de todo o que se fixo no barrio de Vistalegre, que estaba incluído que se veu executando ao largo desta legislatura, e con isto pois o que facemos é completar a humanización do barrio, non?